Buenos días, hoy tócanos tomates rellenos. Aquí temos a carne, sal, aceite e tomates. E verdura, como non lle queren, pois non lle botamos. Entón vamos a empezar. Sacamos isto ao tomate e despois temos que sacar a carne de dentro con a cuchara e guisaremos todo xunto, a carne do tomate ca carne que imos rellenar. E despois, ao estar a carne preparada e sacarlle a carne ao tomate, pois rellenaremos da carne o tomate. Meterémolo ao forno e botaremoslle por riba queixo rallado. Terémolo no forno a 200 grados 25 minutos. E despois listos para comer. Agora empezaremos a facerlle así. Quitamoslle así todo arredor, a todos. E despois, cunha cuchara, quitamos isto. Hasta deixarlle o de fora, que é o que imos rellenar o tomate. Nin é fácil, nin é difícil. Pero está moi ricos. E así hai que lle facer a todo. Con iso temos quitado. Agora empezaremos co outro. Bueno, agora xa lle quitamos a carne aos tomates para guisala ca carne. Agora imos meter os tomates 10 minutos ao forno, solo para que ablande a piel de fora. Agora vamos a guisar a carne. Vamos lle botar a salsa a carne que lle quitamos aos tomates, todo, botámoslle un pouco sal e que se pase. Agora botámoslle un pouco queixo rallado por riba. Para llevarse a la boca las almendras fritas saladas de Málaga que ofrece el cordobés. De las almendras son malagueñas, porque son las más dulces. E metémoslos ao forno. Por el clima o por lo que sea, pero son de las más buenecitas que hay. 20 minutos listos para comer.